falta un minuto, vai, ten. Sí, 29, vale. A todos e a todas e tamén aos veciños que nos siguen desde as súas casas. Vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de agosto de 2025. Primeiro punto, aprobación data da sesión anterior. Sí. Queda aprobada. Segundo punto, expediente 2140/2025, dar conta das liñas fundamentais, orzamento 2026. Vale. Ok. Punto 3, expediente 2424/2025, modificación orzamentaria número 24/2025 mediante crédito extraordinario financiado con maiores ingresos. A proposta sí que foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Sí. Existe no expediente unha relación de facturas que en este caso van a cargo da participación dos tributos do Estado e unha vez que por parte do Goberno do Estado se nos confirma e se aproban e se nos transfiren, pois se dá, en este caso, pois se dá paso para facer esa modificación orzamentaria e así poder aprobar ese listado de facturas que existen no expediente. Boas tardes. Bueno, dende o BNG queríamos motivar cal vai a ser o noso voto, que xa o emitimos na comisión. Imos a votar a favor deste punto, pero sí que queríamos facer varias consideracións ao respecto, tanto neste punto como no seguinte. Como ben decía vostede, se dá neste momento unha situación que grazas a ese orzamento, a eses tributos que veñen do Estado, que embolsan neste Concello 420.000 euros, lle permite abonar esas facturas que están pendentes. Entón, nos vamos a votar a favor, primeiro, porque non queremos que eses provedores teñan que agardar máis tempo por pago de facturas. Xa me adianto tamén ao seguinte punto, pero queremos facer, sobre todo, importante mención a que existe unha mala previsión e unha mala xestión, posto que estamos falando de moitos pagos, moitos deles, incluso que están á espera dende xaneiro deste ano. Vostede di que grazas a esta axuda, creo que o dixo na Comisión de Facenda, que lle corresponde ao Concello, vostede pode facer o pago. Nós tamén poderíamos decir que, de non ser por esta axuda que o Concello está recibindo mediante os tributos do Estado, pois moitas desas facturas ou moitos desos pagos que están aí recollidos ou proxectos non poderían ser financiados. Co cal responde, primeiro, a que non se consideraron todos estes gastos cando tiñan que considerarse que nos orzamentos, que son moitas desas facturas están sin crédito, co cal non tiveron a pertinente previsión, e de non ser por estes cartos que chegaron, pois igual vostede tiña que estar pedindo un cuarto crédito. Entón, por responsabilidade e porque non queremos que os provedores teñan que agardar máis tempo ao cobro de facturas que están executadas, decidimos votar a favor, pero non sen facer esta mención e decirlle que isto responde a unha mala xestión económica do seu goberno. Sí, son facturas pendientes que non teñen consignación orzamentaria, é dicir, efectivamente hai unha falta de previsión. Unha vez máis é o Estado que ven a dotar de financiación ao Concello de Pollo, o Estado, o que resolve o tema económico do Concello de Pollo, coas aportacións que representan ao redor de 4,5 millóns de euros contra 1,5 que representa a aportación da Xunta. Por lo tanto, vemos a implicación do Estado versus a implicación da Xunta de Galicia. É unha serie de facturas que, evidentemente, cando se aprobou o orzamento, a propia intervención xa decía que quedaban sin consignación suficiente
moitas partidas e iba a pasar isto, como no punto seguinte, que tamén é unha relación de facturas pendientes do goberno actual, e, polo tanto, está así como non corre perigo a aprobación a medida que o goberno tenga maioría suficiente para aprobalas, vámonos a abster, pero efectivamente isto responde a unha falta de previsión, a unha falta de xestión económica e a un déficit en canto á aprobación do orzamento. Moitas destas facturas teñen reparo de intervención, como nos teñen acostumbrados, precisamente por falta de procedemento e por telas aprobado sin consignación orzamentaria. Eu simplemente puntualizar dúas cousas, é dicir, decía por todo do NG, gracias ao Estado, non, hai que, para que a xente nos entendan, os veciños e demais, isto é unha débeda co Estado que tiña cos veciños de Poio, é dicir, isto é un mal cálculo que non fai o Concello, é un mal cálculo que fai o Estado, é dicir, o Estado lle debía aos veciños de Poio, ao Concello de Poio, preto de 300.000 euros e, ademais deso, o incremento que vamos a sufrir desde setembro ata finalizar o ano. É dicir, logo, isto non quere decir que non están facendo ningún favor, todo o contrario, aquí hai un mal cálculo que está feito por parte do Estado e, por fin, despois de ter que a maioría dos alcaldes deste país manifestarse en Madrid, o día anterior, casualidades da vida, fan esa aprobación e o que permite que poidamos ingresar eses tributos pendentes do Estado. Pero non é que lle temos que dar as gracias, sino que isto é un mal cálculo que fixo o Estado, que nós, se o fixeran ben, xa o podíamos computar no seu día no propio presuposto, e agora, a estas alturas, ou ano anterior, xa fora no mes de xuño, mes de xulio, este ano ben máis tarde, hubo que facer unha manifestación para poder que escoitaran esta demanda por parte dos alcaldes, e, ao mesmo tempo, decir que cando se fala da saúde económica do Concello, que decía aí a portavoz do NVG, non sei se en estes momentos ten constancia ou lle pediu un informe ao tesorero, pero creo que non está tan mal. Dicir, a liquidez que ten ahora mesmo o Concello son preto de 5 millóns de euros. Logo, algo tan mal non estaremos facendo. Cando somos capaces de pagar facturas, cando somos capaces de reducir a débeda e cando somos capaces de ter unha liquidez no Concello de 5 millóns de euros, algo faremos ben. E tamén lle recordo que a día de hoxe seguimos con 1 millón de euros que, se o Goberno do Estado ten a ben deixárnoslo utilizar, pois o poderíamos utilizar en obras, en infraestructuras, pero estamos pendientes, en este caso, do Estado que nos permita, non só o Concello de Poio, sino que a outras administracións e o propio Concello poder utilizar. Vostede fala que o Estado lle dá o que lle corresponde aos veciños, ben, pero vostede o que lle debía, pero vostede entendo que non ten unha bola de cristal para saber que eses cartos iban a chegar xusto neste momento, e a miña preocupación é de non ter chegado estes cartos, como iba a pagar vostede todas as facturas que se presentan aquí sin crédito. Home, o Estado nos tendrá que pagar o que nos debe. Se xa o Estado non nos paga os concellos o que nos debe, xa apague, vamos. O que quero facer mención é a súa falta de previsión. Se estes cartos, en lugar de chegar, chegan agora en agosto, ou se está tramitando agora, pero de non chegar en agosto, chegar en decembro, que me está dicindo que todas estas facturas dos veciños de Poio tiñan que estar agardando a decembro e botarlle a pelota ao Goberno do Estado porque vostede non tivo previsión en ter gasto retido para pagalas en tempo. No, se chegar en xaneiro xa tiñamos todo con retención de crédito todas. Entonces a culpa é do Goberno do Estado. Claro, e vostedes son socios do Goberno. É dicir, se tuviéramos un presuposto no Estado... Xa está, pois nada. É dicir, un Estado en outros países, e daquela, cando estaba o presidente na oposición, lle decía ao presidente Rajoy que tiña que dimitir por non ter presuposto. En Portugal, acaba de, fai poucos meses, de haber unhas eleccións porque non foron capaces de aprobar un presuposto. E agora mesmo temos un goberno no Estado sin presuposto. Logo, unha administración non pode estar sin presuposto, porque ten estas consecuencias. Ben, nos tamén lle pedimos dimitir ao presidente Rajoy no seu momento, cando levou a cabo a lei Montoro, porque sabíamos que iba a producir as consecuencias que agora mesmo está producindo, polo que vostede non pode usar o remanente. Mire vostede, entonces, tamén podíamos trasladarnos aquí e convertimos isto no Congreso dos Diputados, empezamos a falar de si a culpa é de un ou a culpa é de outro. Eu o que lle quero decir, e creo que queda suficientemente claro, é que de non ter chegado estes cartos, vostede non tería como pagar todas as facturas que hoxe trae aquí. E se non tiña como pagalas, pois se vería volcado a ter que pedir outro crédito. Non creo. E cando fala vostede de liquidez, imaxínome que tamén está falando do remanente. Non si?
está falando da liquidez do Concello, pero tamén está 4 máis falando... 1 millón de remanente. Ben, eso era precisamente o que lle decíamos nós cando nos sentábamos ali e lle decíamos que tiñamos remanente, e se quere tamén lle recordo que decía vostede cando estaba aquí. Falta de previsión creo que queda máis que evidenciada. Repito, nos entendemos que as facturas que están pendentes son de traballos e esas persoas teñen que cobrar e por iso vamos a votar a favor desta modificación. Sí? Sí, bueno, vostede conta o seu discurso imaginario que se inventa sobre a marcha. A realidade é que non é un mal cálculo, a realidade é que é unha recaudación maior do Estado e como consecuencia desa maior recaudación do ano 2023 que se corresponde coa chega deste ano implica que ao Concello de Pollo se lle fai unha chega superior aos 280.000 euros. O ano pasado foron, creo recordar, 830.000 euros. Pero eso non ten nada que ver con que se lle deba ou non se lle deba. De feito, co goberno de Rajoy, o que percibía o Concello de Pollo era case 1 millón menos. Por lo tanto, non é unha cuestión de vontade. Este dinheiro pudo haber chegado moito antes se o PP votara a favor do paquete no que iba incluído esta aportación de fondos do Estado aos concellos, pero o seu partido votou en contra. Se queixa insistentemente do remanente. O remanente é consecuencia da Lei Montoro, que vostedes aplaudiron, que vostedes defenderon e que vostedes alabaron hasta o momento que lle perxudica a lei do seu propio partido, porque vostedes teñen a lei do embudo, a parte ancha para vostedes e a parte estreita para os demais. Fala tamén de que a economía do Concello é moi bollante. Se a economía do Concello fora tan bollante non sería necesario facer tanta modificación de crédito. Algo pasa cando hai que facer tanta modificación de crédito e cando hai tanto reparo de intervención. E máis, cando lle siguen contando a milonga aos veciños de que siguen pagando cousas pendientes e non sei que. Ese discurso económico que se inventaron. Pasamos da catástrofe absoluta, incluso chegou a inventar esa falacia de que nos tiñamos que fusionar con un concello limítrofe, cousa que é absolutamente insólita. Ahora o milagro económico do señor Moldes, non? O mago das finanzas. O seu discurso, evidentemente, é absolutamente falaz, non ten nada que ver coa realidade, pero, bueno, vostede acostuma a contarlle milongas aos veciños, acostuma a contar realidades imaginarias e alternativas, pero a realidade é ben diferente. E consecuencia desa realidade de mala xestión veñen as modificacións de créditos do punto 3 e 4 que se someten á aprobación deste pleno con reparo de intervención, por certo. Ben, para vostede a modificación de créditos será unha mala xestión, para nós é unha capacidade de xestión. Por certo, a realidade é que se vostedes ven as facturas e superan o que van a aprobar, porque ao mellor ni miraron a relación de facturas, van a ver que a maioría das facturas ni tan siquiera son gastos deste propio Concello, é dicir, deste equipo de goberno, sino que, por exemplo, hai unha factura de colaboración co Concello con Pollo Mostra, as alfombras florais de Combarro, e como vostedes poden, en este caso, sabrán e podrán saber, é dicir, o precio da flor varía dun ano a outro, logo todo eso está nese listado da propia, logo, é dicir, aí os importes están aí, nos listados poden comprobar cales son os importes e o que van a apoiar ou o que non vayan a apoiar. Logo, é dicir, ao final, cada un queda no seu lugar. Está moi ben, a veces, de palabra, decir que se apoian asociacións, que se apoian a colectivos, pero onde se van a demostrar é aquí no pleno. E hoxe, cada un de nós, co voto, vamos a demostrar se apoiamos os veciños de Combarro cando fan as súas alfombras florais, vamos a probar saber se vamos a apoiar a asociación de empresarios ou non coa elaboración da carpa do gasto do Pollo Mostra, que é a colaboración que fai o Concello. É dicir, eso é a realidade. Nós, como equipo de goberno, temos claro e faremos as modificacións de crédito necesarias para que todos eses colectivos e os veciños teñan as melloras necesarias. E nada máis. Moi ben, pois nada, votos en contra, abstención, votos a favor, 10 do Partido Popular e 3 do Brega. 13. Punto 4, modificación orzamentaria número 25/2005 mediante suplemento de crédito financiado con maiores ingresos. Proposta que tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Ben, en este caso, pois, podríamos perfectamente o debate sería o mesmo que no punto, son un listado de facturas que se van a pagar a cargo, en este caso,
da aportación que nos fai o Estado na participación dos tributos. O mismo vai acompañado dun listado, dunhas facturas, e que se propoñen para facer esa modificación e poder facer o pago. Sí, mantemos cal iba a ser o noso voto na intervención anterior. Sí, bueno, no punto anterior pagamos 125.000 euros en flores, según o alcalde, e agora vamos a pagar en flores 520.000. Eso é o relato do señor alcalde, 520.000 neste punto, de festexos, cultura, medio ambiente, Desbroces. seguridade cidadana, órganos de goberno, publicidade, subvencións indirectas, aquelas reparacións que lle decíamos nós cando aprobou o orzamento que quedaban sin cobertura, medio ambiente, saneamento, abastecemento, se acorda? Obras que lle decíamos nós, a propia interventora, bueno, pois vostede o reduce todo a flores. 125.000 no punto anterior e 520.000 neste punto, dos cales a metade son facturas pendientes do actual goberno. Esa é a xestión maravillosa económica deste goberno do señor alcalde. Perfecto. Lle repito, nós, mentre estemos no goberno, vamos a apoiar a Asociación de Empresarios, vamos a apoiar en este caso aos colectivos de Combarro que fan as alfombras florais, vamos a seguir cos desbroces en zonas, vamos a seguir pagando as facturas da Fundación Son 23 cos desbroces en Lourido. Eso, nós vamos a seguir facendo eso sin ningún tipo de problema. Moi ben. Votos en contra? Abstención? Votos a favor? 10 do PP e 3 do BNG. Vale. Punto 5. Solicitud de bonificación, impostos sobre construcións, instalacións e obras para sustitución de material de cubrición e edificación en Rúa San Roque con Barro. Sí, a proposta tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Son bonificacións. Estamos de acordo todos? Sí? Sí? Sí, estamos de acordo cos puntos 5 e 6. Vale. E o punto 6, un similar, solicitud de bonificación, impostos sobre construcións, de instalacións e obras para mantemento e edificación San Roque, 45 con Barro. Recollemos unanimidade nos dous puntos. Sí. 5 e 6. Vale. Vale, o punto 7, expediente 1452/2021, segunda prórroga do contrato de servicio e axuda no fogar do Concello de Poio. Sí, a proposta tamén foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Estamos todos de acordo? Sí. Vale. Punto 8, expediente 104/2025, adxudicación obras incluídas dentro do proxecto de urbanización da PO 308, treito, bueno, para que todos nos entendan, a humanización da barca. Vale. En este caso, polos importes do que é a propia obra, o que é a adxudicación, ademais do que é a propia mesa de contratación, polos importes que vai, ten que ser aprobada en pleno. Decir que en este caso pois hai unha diferencia da primeira empresa a segunda dun en este caso de centésima e nada, por parte en este caso do equipo de goberno se cumple cos plazos que se tiñan pensado, que era o inicio en setembro. Estábamos unha vez adxudicada pendentes para traer do que transferir as competencias por parte da Xunta de Galicia, foi o Consello da Xunta, e agora por eso ven a pleno xa para aprobar de forma definitiva, e a idea é, pois, como estaba previsto en calendario, empezar no mes de setembro. Estamos de acordo. Sí, vale. Como unánime. Recollemos unanimidade. Sí. Vale, o punto 9, expediente 2518/2025, concesión de medalla do municipio a Garda Civil e Protección Civil de Poio. Vale, o que se trae aquí é o inicio en este caso dun expediente para, en este caso, pois nombrar unha instructora que en este caso vai a ser a concelleira Mariche para iniciar o procedimento para, en este caso, iniciar o expediente de si procede a súa aprobación para condecorar coa medalla de ouro tanto a Protección Civil de Poio como a proposta do equipo de goberno e a tanto a Protección Civil como a propia Garda Civil, polo que entendemos que polos méritos que teñen, que neste caso unha vez que se inicie todo o que é o procedimento, ese nombre instructora, xa cando a aprobación final, pois donde se justifica pois os motivos e as colaboracións que existen. Eu desde aquí o que si quero dar, xa por anticipado, dar as gracias tanto á Protección Civil, aos seus voluntarios como á Garda Civil,
polo apoio que están, en este caso, tendo, como é habitualmente, co propio Concello, e para nós, en este caso, para os propios veciños de Pollo, para non ser, pois, de alguna maneira, o feito de que a Comandancia de Pontevedra este situada no Concello de Pollo, para non ser unha honra, e así o entendemos, e por eso queremos propoñer a concesión desta medalla. Ben, bueno, entendemos que o que se aproba se decide o inicio do expediente, así como a estrutura do mesmo. Estamos de acordo, vamos a votar a favor. Bueno, decir que tanto no caso, vou empezar por a Garda Civil, creo que cando estivemos no goberno sempre mantivemos unha colaboración e unha boa relación co que foi a Garda Civil e as súas colaboracións que realizaban no Concello. O que se trata é de sumar saber tamén que dentro que son funcionarios públicos que evidentemente exercen o seu posto de traballo e a súa obriga sempre de obrigado agradecemento a súa colaboración. Vou facer unha parada e unha mención especial con Protección Civil, porque estamos falando de persoas que de maneira totalmente desinteresada traballan, se implican de maneira constante nestes últimos tempos, incluso asumindo competencias que non serían propias, todo isto o fan con un traballo que non está remunerado. Entonces, dende aquí tamén sen desprestixiar a ninguén, pero sí que queremos ter esas palabras con Protección Civil, porque entendemos que ese traballo que nos dirixen a xente de maneira desinteresada sempre debe de ser recoñecido. E por iso vamos a votar a favor do inicio deste expediente, así como da instrucción do mesmo. Partido Socialista. Sí, nós estamos a favor da proposta, votamos en falta a nivel de tramitación de expediente a motivación. Creo que o normal sería que houbera algún escrito de motivación con cara a nomeamento da persona instructora deste expediente, e logo estamos completamente de acordo, é dicir, a labor da Garda Civil no Concello de Pollo é incuestionable, a labor de como se ten dito, de Protección Civil é moi importante, na medida que tamén é xente que o fai de maneira desinteresada, que dedica o seu tempo en beneficio da comunidade. Creo que é un tema de agradecer, ademais nun contexto actual onde carecemos de policía local. Entón, creemos que a iniciativa é interesante, por lo tanto estamos a favor. Moi ben. Por unanimidade. Votación, non? Sí. Vale. Moi ben. O punto 10, expediente 2561/2025, moción do PSDG-PSOE polo cesamento das hostilidades na Franxa de Gaza. Ten a palabra o portavoz. Sí, moción. Solamente queríamos, sin ánimo de entorpecer, simplemente queríamos facer unha aportación á moción, e como é unha aportación de adición e o regulamento do pleno permite que se poida facer antes de iniciarse aportando copia escrita e non cambia para nada a motivación nin con ánimo tampouco de facer ningunha modificación á mesma, a cal compartimos íntegramente. Sí que considerábamos importante facer unha pequena aportación de cara a corporación municipal, que nos gustaría expoñer para ver se neste caso os poñentes da moción teñen a ben incorporala. Ben, quen ten que aceptar en este caso os propios promotores da... Temos que lela. Por eso. Creo que de momento non teñen conocemento. Lela. Ten que dar o alcance. De todas formas, temos que ratificar, Sí.
Sí, a ver, pola nosa parte creemos que, bueno, ir un poquinho máis alá nesta visibilización, non, do rexeitamento, pois, pola nosa parte, se os grupos estiman oportunos non temos ningún inconveniente, a corporación, pola nosa parte, podes incorporar sin maior problema. Vamos a ver, simplemente por aportar. Isto foi un debate xa que houve na propia FEGAN, con un propio colectivo e demais, é dicir, o que son a colocación nas fachadas do Casa do Concello e demais é un tema bastante institucional. No seu día se chegou un acordo na propia FEGAN dese tema, de alguma maneira é un tema bastante comprometido con tema institucional a hora de colocación de bandeira e deste tema, e eu creo que aí debemos de seguir un pouco a línea que un pouco se chegou ese acordo na propia FEGAN. Dicir, bueno, nos como grupo adiantar que estamos a favor da moción que presenta o Partido Socialista, pero creo que nesta emenda que se, decir, hai outro tema, é dicir, que nos podemos aquí como corporación e demais, pero pois hai outro apartado que é institucional, que eu creo que perfectamente se pode apoiar, se pode tal, sin descoidar o respeto institucional na colocación de bandeiras e cousas polo estilo. Sabemos en que... Cando se aprobou esa manifestación da FEGAN, porque non me consta. Non, foi unha reunión que se mantivo co colectivo... Pero fíxose pública ou non? Home, non sei se mandaron remitiron, é dicir, se reuniu co presidente e con todos os portavoces. Se non se fai pública non hai acordo. Claro, é dicir, hai un pouco que se mandou, é dicir, buscar, se pediu polo tema de intentar buscar, é dicir, se incluso se falou incluso de guardar en cada concello pois un tempo de silencio e tal, e se falou co tema de bandeiras nos balcóns institucionais e tal, que era entrar en temas institucionais un pouco máis complicados. Non sei se pode ser en lugar dunha bandeira unha bandeirola de apoio do Concello, por exemplo, quer dicir, eu entendo que o que engade os dous acordos que engade o BNG son xestos simbólicos, quer dicir, non modifican o que é o contido esencial da nosa moción. Eu entendo da bandeira como símbolo oficial, na balcón teñen que estar pois os símbolos do Concello, da comunidade, do Estado, etc., pero sí que pode ser o mellor unha bandeirola de apoio do Concello de Apoio ao pobo palestino ou ás vítimas do conflicto, non sei. Sí, consensuamos... É dicir, si esta engádega vai a romper o mellor o consenso que podemos ter... Non sei, a intención é a moción, estamos de acordo coa moción que presenta o Partido Socialista, pero o tema, decir, institucional, eu creo que o mellor, máis que unha bandeira, igual tiñamos que valorar o feito nunha xunta de portavoces, decir, ou o texto que vai ter esa pancarta ou o que sea, e evitar temas, problemas institucionais e cousas así. Ben, podo presentar entón a moción, o sea, podo presentar a emenda ou podo presentala, explicala, me diredes. O orden do debate sería primeiro se debate a emenda. Primeiro a emenda e depois a moción. Eu definiría, por ser construtivo, definiría a entidade da bandeira. É dicir, falamos de estar ao mesmo, claro, ese símbolo ao mesmo nivel que as bandeiras oficiais, ou estamos falando na vosa proposta de algo simplemente pois que ilustre, que manifeste o compromiso do noso Concello. Si estamos, eu creo que poderíamos asumilo, non sei, como vedes vos? Ben, bueno, non sei se explico un pouco cal era o sentido da emenda. Bueno, o sentido da emenda... Claro. Que aprobara a inclusión, Marga, primeiro. Pois nada. Primeiro, o mellor vamos, se vos parece, por teléfono. Primeiro aprobamos a inclusión. Primeiro vamos a ratificar que a moción non foi incorporada. Ratificamos, se vos parece, todos por unidade de inclusión. Primeira moción. Que non está ratificada porque non foi votada en comisión. Ratificamos. Tratouse, hai un ditame, pero non se votou. Sí, exacto. Entón, se vos parece, todos a favor. Ratificamos, sí, a incorporación da moción, vale? Ratificada a moción, o que plantexa a moción é o PSOE ten a reserva de decidir como quere. Nos aceptamos a emenda. Vale, a inclusión. A inclusión da emenda. Entón, debatemos a emenda o resultado. Vale, pois é unha emenda, pois como decía ao inicio da miña intervención, que simplemente quere engadir
na exposición, concretamente, na exposición de motivos, facemos unha pequena introducción que non dista nin salónsa do recollido na moción do Partido Socialista, que evidentemente estamos totalmente de acordo co contido da mesma, pero entendíamos que por parte do Concello de Poio pois tiña que haber un xesto, tiña que haber unha visibilidade que de alguna maneira, de maneira unánime, tomáramos o acordo na corporación, pois para visibilizar pois cal é a postura do Concello unánimamente con toda a corporación respecto pois todo o conflito que está acontecendo en Palestina. E o que engadimos é o seguinte: a colocación da bandeira palestina na fachada da Casa do Concello como símbolo de solidaridade institucional. Entendendo o que se viña aquí falando, entendendo que non vai a ser unha bandeira que sume as bandeiras institucionais, bueno, pois nos aceptamos evidentemente sen ningún tipo de problema, a fin tampouco de non cambiar a moción dos compañeiros, que a simboloxía pois poida ser non institucional, pero que sí que identifique cal é, de alguna maneira, o compromiso que hoxe tomamos aquí. Hai moitos concellos que o están levando a cabo e non pasa nada, porque, de feito, vostede falaba da FEGAM, pero non existe ningún acordo que non permita por a bandeira de Palestina. Evidentemente non se vai a poñer de maneira institucional, se pode poñer como moitas das pancartas que colocamos nos balcóns cando queremos reivindicar cal é a postura do Concello de Poio a respecto das diferentes problemáticas. Entón, pois, se lle parece ben, pois adoptamos o acordo nese sentido. Sí, eu creo que todos estamos de acordo. Como se ven facendo habitualmente en distintas campañas e demais, consensuamos un texto que leve, é dicir, na propia pancarta que leva a bandeira de Palestina non lle ves o maior problema, e establecer un texto o que consideremos de apoio ás vítimas, o que consideremos sin maior problema. Ben, a nosa intención era que esa simboloxía se visibilizara no Concello, para que todos os veciños pois poidan facerse co acordo que hoxe tomemos aquí. E logo un segundo que creemos que tamén é importante e nunca está de máis pois facelo constar e instar o Goberno Municipal a comprometerse a non acoller eventos nin deportivos nin culturais ou doutra índole con asociacións, organizacións sionistas, adheríndose pois a toda a convocatoria de boicote económico a Israel e comprometéndose a non mercar produtos de orixe israelí nin realizar contratacións con empresas do Estado sionista. É un compromiso que non solamente se está traendo a este Concello, sino que se levou a outras moitas casas, a outros moitos concellos, e, bueno, pois é un compromiso tamén de que o Concello de Poio pois se comprometa tamén con este acordo. Esas son as dúas achegas que queremos facer a moción e que non modifican para nada o sentido da mesma, bueno, pois coa intención de poder sumar a esta, bueno, pois a moción que presentan os compañeiros e que compartimos o 100%. Ben, estaba pensando da compra do parte do Concello, tiña dúbidas dos chalecos antibalas da policía, si a orixe deles non sei se no seu día foran israelís. Estaba pensando ahora, sí, sei que viñeron dun país, confirmarei iso, pero sí, foi a única así compra que eu recordo que por parte do Concello se fixo. Pois con máis motivo tomar o acordo. Sí. Moi ben, ten a palabra o Partido Socialista para a moción. Ben, bueno, o Grupo Socialista presenta esta moción polo cesamento das hostilidades en Gaza. Agradecemos a aportación do segundo grupo da oposición, pero, bueno, tamén penso que non debemos distraer a atención do fondo da cuestión, porque é unha cuestión gravísima. Nos traemos hoxe aquí esta moción, pode parecer que queda fora do alcance do que son as competencias do Concello, pero tamén como cidadanía
o Grupo Socialista pensa que non podemos mirar para outro lado ante as atrocidades que se están cometendo contra un pobo inocente en Gaza. O que está a acontecer non pode deixarnos impasibles, nin a Unión Europea, nin aos Estados membros da Unión, é dicir, a ningún país, nin tampouco a todas e cada unha das persoas que día tras día estamos asistindo dende a tranquilidade e a seguridade das nosas casas, a través das nosas pantallas, a estes crimes de lesa humanidade que se están a perpetrar contra a poboación inocente. Isto orixínase co ataque de Hamas en outubro do 23 e desencadenou unha resposta desproporcionada sen precedentes contra a poboación palestina, que, como decía, é poboación inocente, son habitantes, homes, mulleres, nenos e nenas de Palestina, que ven recaer sobre eles toda esa forza atroz do Estado palestino. Pero, bueno, este conflicto non se orixina aí, é un conflicto que ven de moito atrás, levan máis de 50 anos soportando ese bloqueo e esa ocupación por parte de Israel. Eu quería deixar constancia aquí dun informe de Médicos Sen Fronteras, onde dice que dende outubro do 23 máis de 60.000 persoas foron exterminadas en Gaza. Delas, un tercio son menores, máis de 20.000 nenos e nenas mortos, máis de 140.000 persoas que resultaron feridas. No seu informe relatan: os nosos equipos na franxa de Gaza están a ser testemunha do xenocidio en Gaza cometido polas autoridades israelís. A intención das accións deliberadas das forzas israelís é a destrucción de toda a vida palestina, con asasinatos e desprazamentos masivos, coa destrucción de escolas, hospitais e as infraestructuras básicas, e o bloqueo que impide o acceso a alimentos, auga, medicinas e suministros esenciais. As autoridades israelís están a destruir deliberada e sistemáticamente as condicións necesarias para a vida dos palestinos. Ninguén se salva. E nós, por iso, con esta moción, queríamos traer ao pleno unha realidade que non, como decían, non pode deixarnos indiferentes. Son nenos e nenas que están a morrer á fame, que están desnutridos baixo as bombas, e que é unha situación que debe avergonzarnos como humanidade. Entón, é un imperativo moral facer todo o posible, todo o que este nas nosas mans, parala, detela. É tamén unha obriga política facer todo o posible para que esta situación pare dunha vez, porque falamos de crimes de lesa humanidade que están sendo cometidos á vista do mundo enteiro, que se está utilizando os puntos de reparto para masacrar a poboación civil, e que incluso mesmo onte, 26 de agosto, 2 ataques a un hospital mataron a 20 persoas, entre elas 5 xornalistas, precisamente porque con estes 5 suman máis de 280 xornalistas que levan mortos dende que empezou o conflicto, precisamente para que non coñezamos a verdadeira magnitude do que está pasando en Palestina. O Goberno de España, dende o primeiro momento, alzou a voz, non quedou calado. En maio do 24 recoñeceu o Estado palestino, pediulle xunto con Irlanda á Unión Europea a suspensión do acordo de asociación con Israel pola súa vulneración da cláusula de dereitos humanitarios, reforzou o apoio á Axencia de Axuda aos Refuxiados Palestinos das Nacións Unidas cunha achega extraordinaria cando outros países estaban retirando os seus fondos, organizou en maio tamén do 25 un cumio internacional para pedir a paz e a solución dos dous estados, e ademais anunciou xa o Goberno de Estado a través do presidente Pedro Sánchez que promoverá na Asamblea Xeral de Nacións Unidas unha resolución para exixir o levantamento inmediato do bloqueo sobre Gaza e garantir o acceso da poboación á axuda humanitaria. De aí
pois os acordos que nos solicitamos nesta moción e que pensamos pois, que debe movernos e apelarnos a todos e cada un de nós e que todos os grupos da corporación deberíamos manifestarnos para reafirmar a nosa solidaridade co pobo palestino e con todas as vítimas desta barbarie. Intervención do BNG. Sí. Sí. Bueno, creo que estamos ante un claro xenocidio o que está acontecendo en Palestina. É terrible e o peor de todo pois que ao fin parece que a humanidade en xeral pois parece que se está acostumbrando a ver día a día a unhas imaxes que máis alá de levar a activarnos parece que nos está levando a todos a ser falo da sociedade en xeral, a ser pasivos ante algo que non debería de estar acontecendo. Evidentemente nos condenamos con total rotundidade o que está acontecendo co pobo palestino. Creemos que é brutal, é inhumano, vulnera todos os dereitos internacionais das persoas e o que dende logo choca máis non é ver como se está facendo pois coa complicidade de todos os países que non fan nada por cambiar o rumbo da situación. Estamos de acordo con todos os puntos que se recollen nesta moción, pero nos entendemos que tamén o Goberno do Estado, porque cando falamos deste conflito todas as institucións teñen que tomar partido, o xa aquí o Concello de Poio pois de maneira unánime debería de rexeitar e apoiar o que a causa palestina e rexeitar todo o xenocido que está sufrindo por parte de Israel, pero temos que ir máis alá. Tamén, dentro do Goberno do Estado, é certo que se deron pasos con respecto que se está facendo noutros países, pero hai que dar pasos contundentes e firmes, como é romper pois todo tipo de relacións comerciais con Israel, porque no momento que se colabora con Israel, pois tamén seguimos de alguna maneira participando indirectamente con aqueles que están provocando o xenocidio en Palestina. Entendendo isto, que para ir máis alá todas as institucións terían que tomar pasos contundentes para poder acabar con toda esta masacre. Por a nosa parte, xa engadimos dous acordos máis que entendemos que son importantes tomar. Unha, porque simboliza a decisión que hoxe imos tomar aquí, e, por outro lado, pois o compromiso, pois, de alguna maneira, a que tamén dende aquí, dende o Concello de Poio, se tome como institución e se faga chegar ao Estado de romper todo tipo de relacións comerciais con Israel. Sí, como adiantou o alcalde, a postura deste equipo de goberno é a do fin da violencia, do terrorismo e a favor dunha paz duradeira. Por eso imos a votar a favor o sentido desta moción. Como vai a ser unánime, entendo que pechamos o turno de intervencións. Agradecer o apoio de todos os grupos, penso que non debería ser de outra maneira. É unha situación insostible, o goberno de Israel está sometendo os palestinos, na franxa de Gaza está rodeada por tres lados por un muro que os está acorralando, frente teñen o Mediterráneo, a xente de Palestina, pescadores, xentes traballadoras, ata o de agora, tiñan ao redor de 5.000 toneladas de capturas de peixe. A día de hoxe
Israel prohíbelle xa non só sair ao mar a pescar, sino tan só achegarse á auga. É terrorífico estar vendo como testemunhas asistindo ao que está sucedendo. Así que, bueno, agradecer e con isto aportar o mínimo grande area que podemos achegar para que a solución do conflito estea cada vez máis preto. Ben, nada, en este caso, como alcalde do Concello de Pollo, agradecer a toda a corporación e creo que cando se ven as imaxes, eu creo que sobran as palabras e todo o que se dixo aquí que está claro, e oxalá que o noso acordo unánime servira para algo, pero eu creo que ao final tamén, de alguna maneira, o que transmite o sentir dos veciños e das veciñas do noso Concello, cun acordo unánime de toda a corporación, condenando esa barbarie e, de alguna maneira, solicitando que se solucione dunha vez. E cando falamos de víctimas e podemos ver as imágenes de nenos e nenas e maiores, de periodistas, eu creo que non vai a ningún lado. É dicir, ningún tipo de conflito, cando se utiliza violencia, creo que nunca vai a ter ningún tipo de justificación. Por eso, oxalá que este mensaxe dos veciños e do Pleno de Pollo contribúa a aportar e, sobre todo, a solucionar un conflito que é unha auténtica barbarie. A proposta, mantemos a proposta, a moción, votamos sobre a moción presentada. Vale? Co cal, rexetamos a emenda presentada. Sí? No. Entonces, acéptase ou aceptamos o contido? Sí? Sí. Sometemos a votación. Lo que quedamos é eso, decir que en este caso o do balcón, facemos un texto para consensuar e poñer. Vale. Ben. Punto 11, mocións urxentes. Actividades de control. Punto 12, dar conta... Sí, damos conta da execución dos acordos procedentes e despois dase conta tamén dos decretos da alcaldía. Muy bien. Rogos e preguntas. Boa tarde a todos. Eu quería preguntar ao concelleiro de Deportes se este nova tempada a base do Atlético con Barro vai formar parte das escolas deportivas municipais. Estamos vendo, porque, como todos sabemos, aquí neste concello hai 2 anos para entrar en calquer subvención, entonces, bueno, estamos vendo. Por ahora só hai un equipo por cada escola deportivo, sería unha modificación sustancial, pero estamos traballando cal é a mellor opción. Vale. Boas tardes a todos e a todas. Temos unha pregunta para o concelleiro de Medio Ambiente. Dada a situación que estamos a vivir en todo o país nestes días co tema dos incendios, queríamos saber, xa que o noso concello depende do GES de Sanxenxo, que está nunha situación bastante mermada, con falta de persoal, en que afecta isto o Concello de Pollo no caso de que houvese unha ausencia, un incendio, dada a falta do personal e que a veces non se poden mover da súa base. Gracias. Bueno, nós temos aí, como sabedes, un apoio de Concellas de Sanxenxo. Además de eso, temos Protección Civil e un equipo que está contratado por o propio Concello. Son os medios que temos ahora mismo. A autobomba e todos os servicios que tuvemos sempre. A pesar de ese apoio que decías antes de Sanxenxo. Temos Protección Civil, temos esa xente contratada polo propio Concello. Xa, pero non lle preguntei os medios do que dispón o Concello, sino en que afecta a precariedade laboral no que se encontra ahora mesmo o GES de Sanxenxo. A precariedade laboral, nos aquí non temos por que sufrir un tipo de incidencia.
é unha precariedade laboral desa empresa que pertenece a Sanxenxo, o Ayuntamento de Sanxenxo, é o que ten que gestionar todos os medios económicos e laborales, e a nos non nos afecta en absoluto en principio para nada. E máis, non podemos incidir aí para nada, non é nosa competencia. Non, eso xa o sei. Pero si é unha empresa ou son uns servicios que nos apoyan o noso Concello e está en falta de persoal, pois queríamos saber... Un servicio, non que nos fese o Concello de Sanxenxo, non un servicio, nos estamos dentro dun GES que está determinado pola Xunta. Exactamente. A día de hoxe, no último incendio que tuvemos a semana pasada, asistiron, e decir, nos realmente non chamamos ao Concello de Sanxenxo, nos cando se pon, decir, hai un xefe de distrito que é o que ordena os medios que teñen que vir. No último incendio, se non recordo mal, veu Protección Civil de Pontevedra, dous motobombas, dous vehículos de dotacións de bombeiros do Concello de Pontevedra, motobomba do Concello de Pollo, brigadas forestais, outra motobomba forestal e un vehículo do GES, en este caso do Consorcio Salnés, que en este caso viña do Concello de Sanxenxo. Non solamente queríamos manifestar a preocupación tanto deste equipo do goberno pola situación do Grupo Municipal do Belega e dos veciños de Pollo, pois porque é unha parte importante que nos presta e son colaboradores e que ahora mesmo están en unha situación pois que non é a primordial, por eso preguntamos. A resposta, en un principio, non nos ten por que afectar. Mais? Sí. Sí, eu tiño unha pregunta para o alcalde. Moi ben. Quería preguntarlle se xa sabe onde está a sede de Valoriza. A día de hoxe, a constancia que temos aquí no Concello, pois está onde estaba, como sempre, ao lado da Escola de Música. Non o sabe todavía. Eu volvo a decir, onde está? Está sito ao lado da Escola de Música. Ao que nós temos legalmente establecido. Que mentre non nos informen do contrario, decir, nós non vamos a andar a mirar onde garda un camión, outro camión, decir, nós a sede que temos é esa. E sen ser legalmente o que fala, o que se recolle no papel, vostede ten constancia onde está a sede, vostede que visita moito e que anda polo Concello de Pollo. Pregúntolle. Mira, sabe que é a única diferencia entre vostedes e nós? Nos, a semana pasada, mantuvemos unha reunión aquí con todos os veciños de Campelo e desde o primer momento nos puñemos ao frente para, se hai unha problemática, tomar unha decisión. A diferencia é que cando vostedes gobernaban aquí moi preto do Concello, vostedes saben onde estaba a sede de Valoriza ata moi pouco? Aquí nunha nave, verdad? E vostedes, aos veciños que estaban afectados, os ignoraron. Eses veciños gastaron 7.000 euros para ir a xuicio e para poder expulsar, en este caso, a empresa desa nave. Eso que non facemos nós. A nosos veciños nos veñen, nos reunimos e, de alguna maneira, pois, tomamos decisións para colaborar cos veciños. O que non vamos a facer, o que fixeron vostedes. Logo, exemplo de vostedes, ningún, porque vostedes obligaron a pagar a dúas veciñas máis de 7.000 euros para expulsar dunha nave que estaba sin licencia a empresa Valoriza. Esa é a diferencia. Logo, a 1000 leccións, vostedes, ninguna. Vale? Ben, eu non lle din ningunha lección, simplemente fixen unha pregunta. O que contesto, para nós, no Concello, a situación está... Vostede, precisamente, facendo alusión a esa reunión que tivo cos veciños de Campelo, pois quería saber se igual tamén lle informou os veciños de Campelo onde está a sede de Valoriza, se vostede xa o sabe. Eu volvo a decir o mismo, está ao lado da Escola de Música, para nós legalmente está ali. Ben, no próximo pleno volverei a preguntar outra vez, a ver se xa fixo algunha indagación ou vostede ten... Volvo a decir, o exemplo do que non hai que facer é o que fixeron vostedes, que lle obligaron aos veciños daqui do lado, a dúas veciñas, a gastar nun suicio 7.000 euros por deixación de funcións, porque tuveron que denunciar ao Concello para expulsar a Valoriza dunha nave ilegal. Moi ben. Vale? Onde estaba vostede naquel momento? Tanto interés ten agora na oposición, onde estaba cando estaba no goberno? Xa se cambiou de... Ahora xa se pon na oposición. Sabe cando tuveron que cambiar? Cando levaron ao xulgado e vostedes tiñan un problema de que podían incluso actuar con prevaricación. Esa é a diferencia. Nos reunimos cos veciños, os atendemos e tomamos decisións xunto a eles. Vostedes, cando os veciños lle pedían, tuveron que gastar 7.000 euros pola súa deixación de funcións. Logo xa lle digo, exemplo de vostedes, si, o que non hai que facer. Pero non nos van a dar leccións a este goberno ninguna. Vale. Moi ben. Non hai mellor defensa que un bo ataque, non? Home, cada un elise a súa defensa. Xa lle dixen moi ben.
Cando queira me trae un papel, eu traio un argumentario, e se quere lle contesto que vostede quere que preguntar. Precisamente, cada un elixe como defenderse e cada un decide si entra ou non nas provocacións que vostede ten. É mentira o que lle dixen. Entón, eu simplemente... Pero mire, é mentira o que lle dixen eu. Non é provocación, é unha realidade. Vostedes, cando estaban no goberno, a Valoriza ocupaba unha nave a 30 metros do Concello, ou non sabía vostede onde estaba esa nave, a 30 metros, unha nave ilegal, as veciñas denunciaron ata 20 veces no Concello, e vostedes os ignoraron. E esas veciñas tuveron que poñer unha denuncia no xuzgado, e cando puxeron esa denuncia no xuzgado, cando tiñan perigo de estar, en este caso, inhabilitados por prevaricación, foi cando vostedes expulsaron a esa empresa de aí. Esa é a diferencia. Eu, a verdad, que estou sorprendida. Bueno, por non se sorprenda. Moi sorprendida, porque vexo que vostede, cando estaba na oposición, enterábase de todo, e agora resulta que é vostede alcalde e non me sabe contestar unha pregunta tan simple como esta sede de Valoriza. En cambio, cando estaba na oposición, sabía vostede absolutamente todo o trámite. A sede oficial de Valoriza está ao lado da Escola de Música. Moi ben. Vale. Claramente non me quere contestar a pregunta. Non, sei, respondín. Outra cousa que vostede queira que lle conteste que vostede queira. Non. Vale. É que a pregunta é moi fácil, pero bueno, está ben. Outro pleno máis que non me contesta a pregunta. Intentaremoslo para setembro, a ver se coa bota ao cole consigo que vostede xa poida localizar onde está a sede de Valoriza en Pollo. Moi ben. Partido Socialista? Quédanos outra pregunta. 4 teño anotadas. Ah, sí? Cales foron as 4? Vale. Ben, pensei que o mellor igual unha pregunta que se fixo non escoitei, Non pasa nada. Ben. Permíteme entonces facer... No, eu permito o reglamento, eu aquí... vale, ben, gracias. Bueno, pois menos mal que temos reglamento, senón vostede xa non o permitía. É dicir, non hai ningún problema, é dicir, eu como non lle vai deixar se o reglamento lle permite? Ben, bueno, pois primando o regulamento en base ao mesmo, vou a proceder a facer a pregunta. Queríamos saber... A quen vai dirixida? A vostede. Moi ben. Ya dirixo a vostede. Queríamos saber, dende fai probablemente todo este ano, sabemos que o servizo da Policía local e dentro das competencias que ten, e vou a falar duns servizos que afecta aos veciños, e os servizos dos pasaxes permanentes. Entón, queríamos saber que nos dixera si neste momento os veciños que pagan regularmente, anualmente, a tasa dos pasaxes permanentes, neste momento están sendo atendidos no seu servizo a non ter policía local. Calquer servicio, dicir, como vostede sabe... Eu, precisamente, lle estou preguntando polo dos pasaxes aos veciños que teñen pasaxes, porque ademais é unha pregunta que nos fan e eu ya quero facer a vostede. Os veciños que neste momento teñen pasaxe permanente e teñen un problema ou lle aparca un coche ou teñen calquer outra alteración, quero saber cal é o servizo que van a recibir eses veciños a non ter, de maneira continua durante o día, policía local. Moi ben, decir, como vostede... Podo responder? Sí. Vale. Como vostede sabrá, decir, nestes momentos, se non me equivoco, temos 6 asentes de baixa da Policía Local, 7. Los de vacaciones y una É dicir, se altera o servicio, todo eso, de alguma maneira, repercute en todos os servicios que poida prestar a Policía Local. É dicir, nos o que non podemos poñer en dúbida é as baixas que poidan coller os asentes da Policía Local, porque están certificadas por un médico, logo, nos, independentemente que podamos ter unha opinión ou outra, unha vez que están legalmente establecidas, repercute no servicio? Claro. Que sucede? Que, por sorte, en este caso, cando existe unha problemática e non existe servicio de Policía Local, pois moitos dos veciños chaman ao 112 ou directamente a Garda Civil, e é a propia Garda Civil que nos está dando un respaldo a todos os veciños do Concello de Pollo. Pero vostede sabe, non é por facer outra pregunta, pero vostede sabe que a Garda Civil non pode asistir a todos os domicilios que teñan problemas ou que teñan problemas coa entrada nos seus garaxes. Voulle contestar moi fácil. Cando nos no punto anterior propoñemos a Garda Civil para unha medalla de ouro é por cousas como este. A día de hoxe non deixou ningún dos servicios que nos lle solicitamos por facer neste Concello, incluso algún con conflitos de entradas e demais, sin facer.
Por eso, como en este caso o equipo de goberno, estamos moi agradecidos nestes momentos excepcionales, en este caso con esas baixas que temos da Policía Local e que merma o servicio. A día de hoxe, a Garda Civil non deixou de establecer ningún tipo de servicio de apoio ao Concello de Poio. Por eso estamos moi agradecidos. Entonces entendo que a súa pregunta o que me está dicindo é que neste momento quen está facéndose, digamos, quen está levando a competencia de poder resolver esas problemáticas dos vados sería a Garda Civil. Nestes momentos, cando non temos servicio de Policía Local, calquer tipo de incidencia que surde no Concello a está realizando a Garda Civil. Por eso lle queremos dar as gracias. Ben, bueno, o está dicindo vostede. Moi ben. Sí. Partido Socialista, máis preguntas? Sí, eu quería facer unha pregunta ao señor Marcial. Era que no último pleno aprobamos unha ordenanza fiscal reguladora do servicio de abastecemento e de saneamento e quería preguntarlle cando entra en vigor esa ordenanza. Pois entendo que o que corresponde cando este adjudicado o servicio, pois a partir de aí é cando se pondrán todas. O sea, no momento que se adjudica o servicio. Home, ten a súa lógica, non? A ver. E teñen algunha previsión de cando se... Pois, en principio, está dos trámites que uns se tardan máis, outros tardan menos, estamos en esa tesitura e ás veces ten uns plazos e ás veces ten outros. Sabe que a administración depende de informes sectoriales e unha cousa e outra que retrasan demasiado. Pasa coas obras e pasa con todo. Entonces, non lle podo hacer unha resposta concreta dunha fecha en sí. Non, me chama a atención porque como o alcalde dixera que en agosto vamos a ver que non hai subida, entón non entra en vigor en agosto. Nos días que quedan de agosto non entran en vigor. Moi ben, teño outra pregunta. Si, non se me permite, por alusións, como nombrou o alcalde, este alcalde, o que en este caso quiso deixar claro, como ustedes sabrán, seguramente cando percorreu o Concello, pudo ler moitas pancartas que non decían a auga se vai a subir no 2027 ou 2028, senón que decía a Moldes sube o recibo da auga. Logo, moitos veciños, e iso pode preguntar polo Concello, creeron esas mensaxes de que se había subido o recibo da auga. E eu o que lle digo é que neste mes de agosto quedou demostrado que non se había subido ni un céntimo o recibo da auga. O sea, que agosto non sube. Eso é certo, que en agosto non sube é certo. Moi ben. O problema é cando suba. Claro, o IBI tampouco baixou, efectivamente. Vale, teño outra pregunta para Mariché, perdón. Marichi, como é que non... Como quieras. Mariche. Como quieras. Simplemente preguntar que con respecto á obra que está prevista na Barca, si contan con plan de tráfico, si xa está feito, si o fixo o propio Concello ou un servizo externo. Queríamos saber en que consiste, si nos pode informar un pouco de eso. Sí, cómo no. Buenas tardes a todos y a todas. Precisamente estuvimos el alcalde y yo hablando el otro día, incluso lo hablé con el jefe que ha vuelto y el que tenemos en activo en funciones, señor Duarte, y hablé anteriormente con el que estaba sustituyéndole a él, con Manolo. La idea es intentar que pase la Vuelta Ciclista. Cuando pase la Vuelta Ciclista, y es un evento lo suficientemente importante para tener expedita toda la vía, empezaremos con los planes en los cuales estará el Concello de Poio, el Concello de Pontevedra, las grandes empresas que llevan el transporte por mercancías en camiones, Protección Civil, Policía Local de Pontevedra, de Poio, es decir, la Guardia Civil, todas aquellas instituciones que tienen algo que decir, que contar y que aportar, porque comprenderá que se cerrará un carril y se abrirá otro. Entonces tenemos que hacer una combinación circular para que el tránsito sea el más adecuado. No se preocupe, además es que da la casualidad de que hoy mismo, el otro día y hoy mismo estuvimos al alcalde y yo hablando y estamos preparándolo, pero estamos acotando las fechas más que nada para que no sea un perjuicio para la Vuelta Ciclista. Vale, entonces entiendo que lo están haciendo con medios propios. No, es decir, en la propia licitación. Es que los términos técnicos. En la mesa de contratación estoy yo, que no está. Sí, no estoy yo, está ahí. Allá nos a vostede non lle podía responder unha persona que non se aludía directamente. Bueno, o sea, isto creo que
informarse. Por eso, Entón, a información. A idea é que o plan de tráfico se está facendo con medios propios e que están neso, que ainda non está remontado. No, vamos a ver, de momento no está haciéndose nada. Le estoy diciendo cuáles son temporalmente los tiempos, las personas y las instituciones que van a coordinar la misma. Cuando esté, se le informará puntualmente y verá cómo está, si le parece bien, si no le parece bien, si tiene algún pero de momento yo le estoy informando de lo que hay. Es que no hay nada fehaciente. Lo que hay es una comisión que se va a formular con todos los elementos, tanto del concello limítrofe, del nuestro, de instituciones policiales, de la propia empresa, de seguridad, todos están citados para cuando termine la vuelta ciclista nos pongamos todos de acuerdo y hagamos un plan lo suficientemente viable que no distorsione la vida de los vecinos de Pollo y de todos aquellos que utilizan la PO 308. Estupendo, pues ¿vale? Muchas gracias. De nada. Bien, ahí simplemente aportar que en la propia licitación a la propia empresa concesionaria se lle obliga a presentar un plan de sinalización e demais, e con todo ese plan a nosa idea é facer unha mesa con todos os afectados para poñer en consenso, para dar a coñecer esa sinalización que se lle vai obligar, que está dentro da licitación, e consensualo, pues, neste caso, con todos os afectados. Xa se, digo por si é útil, simplemente, cando hubo hai anos que se fixo esa iniciativa de derivar, de cortar un carril para unha demolición dunha vivenda, non sei se recorda. Vai ser similar. E se fixo un plan de tráfico que igual recolleu algunha conclusión que pode ser interesante, digo, de cara ao seu. Vai ser similar, é dicir, a idea é das primeiras ideas que hai é o tráfico pesado desviarse polo polígono de Bricoquín, que é un pouco a idea como se fixo no seu día, e transformar mentre dure a obra en sentido único e facer o percorrido por donde, é dicir, máis ou menos xa existe o que é o propio plan que estaba dentro da licitación con obligación de sinalización para a empresa concesionaria, incluso con personal humano, e agora o que se vai a facer é pois unha mesa onde estén todos os actores e se todos estamos de acordo e hai un consenso con todo eso, se vai a levar a cabo e, sobre todo, facer unha campaña de información a todos os afectados. Por eso a idea é que nesa mesa estén empresas donde todos os días están recibindo camións de número importante no noso concello. Moito ben. Máis preguntas? Sí, eu tiña un ruego, quería facerlle un rogo ao goberno local para que defenda o dereito á atención primaria dos veciños e das veciñas de Pollo. Non sei se a concelleira de Sanidade estará ao tanto, pero o consultorio de Raxó estivo pechado hasta prácticamente a día de hoxe por unhas reformas menores que se estiveron facendo. Os usuarios de Raxó estaban sendo derivados ben a Combarro, ben a Anafans, pero en Anafans a situación está moi desbordada. Teño moitos exemplos, pero a xente está pedindo cita, hai xente que pediu cita en Anafans a principios de agosto, estánlle dando cita para setembro e outubro. A xente que lle deron cita para setembro estános chamando a semana pasada e esta semana están chamándoos por teléfono para anularlle esa cita e poñerlle aínda para máis adiante. A uns dinlle que se pechou a xenda, é unha frase que os veciños non entenden moi ben, porque se se pechou a xenda, a súa cita xa estaba dentro da xenda. Entón non poden comprender a que se refiren con iso de que se pechou a xenda. Noutros casos din directamente non hai médico. Me comentan tamén usuarios de Anafans que hai un médico que se xubilou fai uns meses que aínda non foi sustituído. Esta é a situación que está habendo. É unha situación que ven a sumarse con un deterioro que vimos vendo en Pollo dende hai uns anos a esta parte, dende que o Concello Popular decidiu recortar en recursos a atención primaria, decidiu non sei, deteriorar un sistema que temos neste sanitario neste país, que é un dos mellores sistemas do mundo, onde temos enormes profesionais aos que temos tantísimo que agradecerlles, que funcionaba ben ata que os profesionais que están aí xa non teñen nin tempo nin medios e están absolutamente desbordados e non dan abasto para atender a poboación.
pois quería pedirlle, como dixen ao principio, un rogo para que se defendan os dereitos dos veciños e das veciñas de Poio a ter unha atención primaria digna, pois que ao igual que cando estaba na oposición pois asistía e apoiaba as manifestacións solicitando isto mesmo, pois agora que está no goberno e coincidindo pois que na Xunta está o seu mesmo partido político pois que amose a mesma contundencia e que reclame unha atención sanitaria digna para os veciños de Poio, que temos 3 consultorios que xa hai moitos anos que non dan abasto para atendernos e que necesitamos xa un centro de saúde en condicións en Poio. Moitas gracias. Nada, eu simplemente facer un apunte, decir, este equipo de goberno que forma o Partido Popular, o Partido Municipal, fai o mesmo o que estaba na oposición que agora que está no goberno, é dicir, nos asistíamos ás mesas de sanidade cando estábamos na oposición e asistimos cando estamos no goberno. Hai outros partidos que cando estaban no goberno asistían ás mesas de sanidade e agora que están na oposición incluso as convocan e as solicitan en pleno e despois non asisten, decir, que sería bo para poder transmitir estas problemáticas. Decir, logo é unha pena que cando se celebrou a última mesa de sanidade o único grupo que asistiu aquí foi o equipo de goberno. Os grupos da oposición non asistiron ningún a esa mesa de sanidade, que sería un bo órgano para poder transmitir esas necesidades. Agradezo a resposta, pero reitero o ruego é que o goberno municipal, que é o que está neste momento, pois é o que está gobernando, tome un acordo e ao seu mismo partido que está na Xunta lle traslade e lle describa cal é a situación que están a sufrir os veciños e veciñas de Poio, que están sendo abocados a acudir a un médico privado e a pagar do seu bolsillo cando o sistema sanitario xa o pagaron e xa o siguen pagando pois cos seus impostos. Moi ben. Nada máis. Eso, repito, nos seguimos sendo coherentes co que decíamos na oposición e ora no goberno. Moi ben, pois nada. Sí, sí. Sí, bueno, boas tardes a todos e a todas as que nos están a escoitar. A miña pregunta era para Fran, concelleiro de Festexos. Na Comisión de Cultura do mes de maio pois saliron publicadas as subvencións que se otorgaban aos distintos colectivos, non? Na liña 1 de, bueno, pois para eventos festivos, gastronómicos e, bueno, diferentes cuestións. Eu lle facía unha consulta porque me sorprendía non ver pois o organizador da festa do Día de Colón que non se lle daba ninguna subvención. Lle preguntei a vostede se había optado a subvención, vostede dixo que non habían optado a subvención. Entón, como víamos no cartel o logo do Concello de Poio, lle preguntei en calidade de que estaba o Concello, colaborador ou organizador. Vostede me dixo que eran colaborador, que iba a ser unha colaboración basicamente difusiva, en prensa e en cartelería, basicamente. A nosa sorpresa é que levamos, pois, están chegando facturas, aquí temos facturas, pois, en difusión, vale, 6.000 euros, non sei se é moito, se é pouco, pero non está ben, e despois aparece 1.100 en plan de seguridade, 1.000 euros en ambulancias, outros 1.000 euros en vallas, agora unha de 5.000, casi 6.000 euros en outra actividade que se desenvolveu ali. Entón, claro, eu quero saber se van a chegar máis facturas e tamén saber por que os demais colectivos, entre os que nos encontramos, incluso tuvemos unha reunión, se nos exixe para optar a unhas subvencións facer pois unhas achegas, hai que facer uns procedimentos, hai que presentar uns escritos. Todos os colectivos, podo falar de a Festa dos Callos, podo falar da Comisión do Carmen, todos aqueles comisións ou colectivos que queren optar a unha subvención teñen que presentar por rexistro pois unha documentación e un traballo, non? Entonces, para xustificar eso. Entonces, eu quería saber por que a este colectivo ligado ao asesor, que casualidade, se lle dá
pois mira, de momento van casi 20.000 euros sin ni tan siquiera pasar polo mismo requerimento que se lles exixe aos demais. Me sorprende la pregunta. La colaboración es la que se va haciendo. Yo creo que fue la 11ª edición que se hace. Es la colaboración que siempre aportó el Concello. No sé si por desconocimiento no lo sabes. Me sorprende la pregunta mucho, porque en 11 ediciones fue la colaboración que tuvo el Concello. No sé ahora... Julio, vale. Siempre se aportó con lo mismo, entonces me sorprende la pregunta. A ver, unha cousa que o Concello... No, teño aquí as facturas. As facturas... Cerca de 20.000 euros. Cerca de 20.000 euros. Bien, pues mira, temos aquí. Me parece que está ¿Quieres que asume? Sí, claro. Sí, están todas aquí. Suma, pero cos títulos das facturas. Sí, claro, teño aquí. E as que van a vir. Pero suma. Mira. Julio, perdona, mi pregunta es, ¿no está a favor usted del Día de Colombia? Entonces, esa non é a cuestión. Eu estou a favor de que todos os colectivos... Perdón, eu contestolle. Estou a favor de que todos os colectivos que fan eventos teñan as mesmas oportunidades e se trate con igualdad, vale, e equidad. Para eso está o Concello. O Concello está para tratar a todos os veciños de forma igualitaria. E aquí, vale, e vostede e o señor alcalde estuveron nunha reunión na que eu estaba cuns veciños de Vilariño no que dixeron que non se podía dar €1 se non se facía ese procedimento. E aquí se está dando, porque a mí se a festa organiza o Concello, me callo, pero esta festa organiza un colectivo ligado ao asesor. E entonces, que pasa? El non necesita facer o papeleo, el ten carta libre, non pode ser, é que non pode ser, non pode ser. Todos os veciños teñen que ter o mismo dereito, e a culpa non a tena o alcalde, vale, porque estos gastos sin procedimento 20.000 euros e as facturas que van a chegar máis facturas. Pero non ve que vostede está mentindo, van a chegar máis... Suma os 20.000 euros. Mira, a ver, suma. Pero suma, di o texto da factura, porque se cacha a decir 6.000 euros de difusión, que non sabemos onde paga por 6.000 euros de difusión, a ver, conta. Sí, pero claro, Ediciones Diario de Pontevedra, 1.330, La Voz de Galicia, 314, Faro de Vigo, 629, Radio Pontevedra, 907, Televisión do Salnés, 1512. Despois, ambulancias, 950. Menquepe Norte, elaboración de autoprotección, 1100. Element Investiment, 788 euros, vallas. Outra vez máis vallas, 427. E especialista, no, estou a favor de que se faga procedimento. E a última é especialistas hípica celta, 6.000 euros. A isto podemos, masiva, a isto podemos añadir, vale, os operarios do Concello traballando unha semana inteira levando arena e volvendo. Pero eso, eso é diñeiro, E non me parece mal, a festa. Sempre, o que me parece mal é que todos os veciños, que todos aqueles colectivos, comisións de festas, xente que organiza actos gastronómicos, asociacións, se lles paga, vale, meter documentación e requerimento para xustificar e en base a eso ter un diñeiro, e aquí non se lle pediu nada. Tú contestache que non habían pedido nada. Justificado onde? ¿Dónde? ¿En qué? ¿En qué? En la factura. Pero digo que os demais colectivos... Fran, os demais... Claro, pero que os demais colectivos temos que presentar, hai que presentar... No, a cuestión é que non se trata a todos os veciños por igual, ni a todos os colectivos, vale? E isto vai ser un pastel. E eu che preguntei... No, pero só lle vou decir... Ti póseme decir se van a chegar máis facturas da festa de Colón? Hai alguna asociación que se haya sumado... Perdón. E tampouco presentado. Van a vir máis facturas? Podenme contestar, sí ou non? No. Vale, entonces no próximo pleno falamos. Pero usted sabe cando estaban vostedes no goberno con que se colaboraba o Día de Colón? Decir, para todos los colectivos. Si queren, lle podemos dar paso ás facturas de todas as celebracións anteriores a cando vostedes gobernaban, a ver se non se pagou, decir, o Concello, decir, inda que, decir, si queredes, se apoyaban, pero non había concorrencia. Non estaban a concorrencia. Escoita, se pagou, mira, o Concello pagaba
a exhibición de hípica, a pagou directamente o Concello, pagaba as vallas, pagaba os camións de area, pagaba a ambulancia, e, decir, o que non facía, e nós sí que queremos facer, é un plan de autoprotección. É dicir, logo, non hai ninguna novidade do que non se fixera anteriormente. Non había concorrencia e se colaboraba e non había o que se lle pide aos demais hoxe. O mismo, porque nós como Concello, decir, Ángel, non poder justificar eso, non hai maneira. Como Concello, e ti estuveche en Vilariño nunha reunión onde lle dixeche a todos os veciños eso, Ángel, por favor. Nós, como Concello, a mí me parece ben que vostedes votaron, eu non sei se teñen manía os veciños de Combarro, hoxe votaron en contra das alfombras, ahora están en contra do Día de Colón, que, por certo, bueno, que ahora entendemos. Ese é o seu discurso. Ahora entendemos. Están en contra da Asociación de Empresarios que votaron en contra do Pollo Mostra. Estamos en contra de que non se trate a todos os veciños do mismo xeito. Nos últimos anos, cando vostedes chegaron, desapareceu o Día de Colón. É dicir, eso está claro, é dicir, ahora entendemos. Logo, o que lle podo decir é que nestas edicións o Concello pagou moitas menos facturas e tuvo moitos menos gastos de cando vostedes gobernaban. O concelleiro de Festas na Comisión de Cultura que está na ata dixo que non había máis colaboración con difusión e cartelería. Ángel, non hai máis, o sea, está na ata da Comisión de Cultura. Volvo a decir, e iso é o que dixo el. Entonces eu lle pregunto, se dixo unha cousa e fai outra, por que? Nós, desde que chegamos ao goberno, lle podo asegurar que o Concello financia moito menos do que vostedes financiaban cando gobernaban. Eso lle podo asegurar. Seguro, sí. Punto. No. Mais? Non, xa acabamos un pouco. Perfecto. Sí, por favor. Permiso do alcalde. Isto non é ruego nin pregunta, é simplemente dar unha información a toda a corporación que depois de moitos anos Xameira vai ter un parque infantil. Chegamos a un acordo co propietario dunhas parcelas pegadas á praza de Alfredo Romai. Se tratan de dúas parcelas que as sumadas dúas son alrededor de 900 metros e Xameira vai ter parque en breve, depois de tantos anos. Podese máis ou menos precisar un prazo de tempo? É breve. Menos de 28 anos. Mira, máis breve que hasta ahora seguro. Moi ben. Nada, boas noites a todos.